Aprazado o duelo do Noia Portus Apostoli co Vilalba da Copa Galicia. A semifinal prevista para mañá disputarase finalmente a semana do 16 de marzo polo mal estado da pista do Municipal de Vilalba. A Copa Galicia de Fútbol Sala deberá agardar máis dun mes para coñecer os seus finalistas. Estaba previsto que mañá se enfrontarán nas semis o grupo Formate Vilalba e o Noia Portus Apostoli, pero finalmente o encontro tivo que adiarse. O anuncio produciuse esta mañá e deuse a coñecer a través dun comunicado lanzado polos dos conxuntos. O motivo que leva a aplazar este encontro previsto para xogarse mañá ás 9:30 da noite no Municipal de Deportes de Vilalba é o mal estado da pista, polo que o partido non se poderá disputar na data prevista ao non poder asegurarse o correcto estado do parqué derivado das inclemencias meteorolóxicas que se viviron esta semana e ante a falta de disponibilidade dunha instalación alternativa. Esta situación obriga a mover o encontro á semana do 16 de marzo, a unha data aínda por concretar. Os dous equipos terán que agardar máis dun mes para poder verse as caras e coñecer o finalista desta nova edición da Copa Galicia de Fútbol Sala. O Vilalba deixou polo camiño o Galicial Rábade, o Ribeira Futsal e o Burela, mentres que o Noia superou o Esteo para chegar á semifinal. Agora os noieses terán menos carga de partidos ata a volta da primeira división, fixada para o 21 de febreiro no caso do Portus Apostoli. Sen embargo, uns días antes, o 18, mediránse o Viñalbal e Valdepeñas na Copa do Rei. Os noieses recibirán a súa visita no Agustín Mourís no encontro fixado para as 9 da noite.